Se pensábamos que en tempos nos que moitos están cansos da política, os mozos vivían con pasotismo todo isto, parece ser que estamos equivocados. Dende o campus universitario de Santiago, os estudantes fan unha chamada para acudir ás urnas e que creen que a participación cidadá é esencial nun momento como este. Animo a xente, todo o mundo, a votar, porque hai que votar. Sobre todo tendo en conta que hai moita xente da nosa idade que son novos e que din non voto porque non tiro nin por un partido nin por outro. Penso que é necesario, sobre todo nestas eleccións que penso que son das máis importantes que poda haber. Como xa gañan os de sempre, pois non voto. E que se todo o mundo pensa así, obviamente sempre van a gañar ou os de sempre, ou os que non queren ninguén que gañen, ou os que ou hai un cambio de repente. Por iso, eu penso que se todo o mundo, o voto todo o mundo vale o mesmo, pois que se queres votar, pois... Se ti tamén queres formar parte desa decisión, tamén se te queixas e non votaches, pois non ten moito sentido, a verdade. Considero que é moi importante que todos participemos, independentemente do voto, pero sí, temos que estar todos ao tanto, temos unha responsabilidade. Eu como cidadán e como estudante, pois estou pendente de participar. E como ven o escenario político? É un pouco todo caótico, entón é complicado, pero bueno, hoxendía a situación en España é bastante complexa. Sobre todo o que vexo eu é que, claro, o mensaxe non é clara por parte de ningún partido, entón é complexo a hora de tomar unha decisión. É complicado, é con medo, pero... Con medo? Un pouco. Creo que estar divididos, o bipartidismo estaba mal, pero estar divididos tampouco nunca... nos vai facer chegar a ningunha parte. Pero iso sí, teñen claro o que queren. Que se poñan de acordo. Que se poñan de acordo na educación, en temas como aborto, a sanidade en xeral, fai falta, fai falla iso. En xeral, o que poden facer pola educación pública é fundamental. A partir de aí, pois, non sei, pouco nos queda para entrar no futuro laboral, entón, pois, bueno, que vayan a algún sistema de axudas de prácticas, non sei. Na educación, pois, como que me toca máis de cerca, agora mesmo meto un pouco de medo leis de violencia de xénero, de protección dos dereitos LGTB, ese tipo de cousas. Primeiro, o máis importante, pois, loitar pola igualdade, tanto entre xéneros como entre clases sociais e demais. Estar pendendo un pouco de que se cumplan as peticións máis básicas da poboación.